Dende a Marea de Vigo exiximos a posta en marcha de protocolos para frear as agresións sexuais nos espazos con aglomeracións de xente, nos espazos tamén de ocio nocturno, como así foi aprobado no pleno do Concello de Vigo. Con este 25 de novembro que se achega, o Día Internacional contra as violencias machistas, dende a Marea de Vigo queremos poñer de manifesto a necesidade de implementar todas as medidas posibles tamén dende o ámbito municipal. Coas actuais cifras de visitantes e coa proximidade da celebración das festas do Nadal, queremos reclamar que a cidade de Vigo dispoña dun protocolo concreto de actuación con obxectivos como prever e sensibilizar contra as violencias machistas no espazo público para garantir a seguridade das mulleres nas contornas festivas. E tamén un protocolo que reserve ás persoas responsables dos locais de ocio nocturno un papel relevante á hora de detectar situacións potencialmente perigosas e tamén á hora de atender en primeira instancia as vítimas, porque é preciso que estes espazos teñan un rol activo contra as violencias machistas. No pasado mes de xuño, o Grupo Municipal da Marea de Vigo levamos unha moción ao Pleno do Concello que foi aprobada por unanimidade. Unha moción que solicitaba estas medidas específicas contra as violencias machistas para combatelas tamén dende o ámbito municipal. Estes acordos aprobados eran a implantación de puntos violeta en cada festa, en cada lugar de celebración, para informar e para visibilizar que aí está a institución local poñendo da súa parte medidas e freo a estas agresións machistas. Tamén a posta en marcha, como digo, dun protocolo contra as agresións sexuais nos espazos de ocio nocturno privado, contando polo tanto, para a súa elaboración coas asociacións e cos negocios de ocio nocturno da cidade. Exiximos que estas medidas aprobadas sexan levadas a cabo de inmediato, que se cumpran os acordos aprobados. Non podemos esperar un minuto máis para poñer en riba da mesa e para levar a cabo, para activar de inmediato todos os protocolos necesarios para conseguir frear as violencias machistas.